crear, escribir, para min é unha pulsión, unha cuestión existencial. É un prazer, por suposto. É algo que xa dende neno sabe un que lle gusta, porque é unha vocación. Entón, eso foi o que me levou a facer novelas primeirizas que quedaron guardadas nun caixón, pero que seguía turrando de min ata que publiquei en 1995 a miña primeira novela, Polas inmensas e alleas fortunas, e mudando despois de estilo, mudando despois de xeito de escribir, ata de xeito de ver as cousas, a segunda novela, As naus afondando, supuso un cambio e tamén o orgullo de recibir un premio de novela, o Cidade Rubia Barcia, e continuar facendo outras cousas, contos, cos que tamén comezara cando nova, contos que quedaron guardados, pero aos que sempre se volve, e así escribir a parábola do Samaritano, baseada nun feito real da guerra civil que sempre volve, e tamén a colaborar con outros contos en volumes colectivos, como Os ciclos da natureza. E actualmente, xa dende hai anos atrás, o gusto de ler, o gusto de analizar, lévame a facer crítica literaria, e nesas estou. Tamén creo, tamén escribo, pero todo leva o seu tempo e as novelas van agardando para que chegue o seu día para ser publicadas.